O marisqueo non arranca en Rianxo, os profesionais non poden facerse cos cupos diarios tanto de a flote como a pé, situación que pon en xaque o futuro do sector. O marisqueo acostumaba a gozar dunha moi boa saúde na Ría de Arousa, pero nos últimos anos a produtividade está a descender de forma alarmante para os profesionais. A Conferria de Rianxo ten aberta a campaña, pero os resultados non están a ser positivos. Es que a flote a situación é moi mala, están indo sobre 10 embarcacións, máis ou menos, das cales ningún colle o cupo, só collen a japónica e algúns unha pouca fina, e no marisqueo a pé a situación é máis ou menos igual, as mesmas, estamos vendo que si hai desoves, pero non alcanzan o tamaño comercial e están tendo problemas para coller os cupos. O visto está que están de 120 personas máis ou menos, están traballando sobre 60 tamén. Iglesias apunta que se sementaron crías da ameixa e berberecho nos bancos marisqueiros da confraría. Sen embargo, non todos deron os seus froitos. Vamos sembrando babosa e máis japónica. A japónica no marisqueo a pé máis a flote si recuperou nas zonas que se botou un pouquiño, pero a babosa que se botou, non. A babosa que se botou suele morrer a maioría dela. Baixo o meu punto de vista é un error grande dar subvención para a babosa, deberíase de intentar dar para a japónica, que é a que vemos que está indo arriba, e aínda así non podemos depender do que sembras, porque senón sería inviable para unha cofradía depender do que sembras para que os mariñeiros recollan e poder gañar o seu sueldo. Pero o que temos que mirar é a situación de que por que non hai desoves. Cuestión a que urxe dar resposta, xa que máis confrarías están a pasar pola mesma situación. Estuve falando hoxe con moitos patróns na reunión que tuvemos, a maioría das cofradías que sementaron babosa morreulle a todos. Si a Guiño lle foi arriba, pois que lle dean subvencións ás da Guiño e ojalá que lle vai arriba toda. A maioría das cofradías, polo que falei, con Puebla, Vilanova, que a maioría deles, todos que estamos falando, que a sementada, a babosa que se sementou, a babosa, perdón, morreu toda. En cambio, a japónica que se está sementando está indo arriba. Por iso dicimos que se unha especie está indo arriba e vemos que ten rentabilidade, pois poder acollernos a poder comprar máis japónica, non babosa. Apunta que cada especie ten a súa zona para criar ou lugar onde vai medrando. A babosa está máis en aguas máis profundas e a japónica está máis en aguas máis a terra. Son zonas moi diferentes. O tema de ser noso ou non ser noso, eso tamén o temos, a xente ten que levar para comer á casa. A japónica, cando empezou a aparecer aquí dentro da Ría de Arousa, tamén dicíamos que era unha plaga que viña a joder o tal, e a día de hoxe é o que nos está dando a vida, levamos moitos anos vivindo da japónica. Eu eso non vexo desa forma, pero o que si vexo que hai que mirar cal é o motivo porque a babosa non recupera e non desova, non agarra nas zonas onde antes agarraba, cal é o motivo, eso é o que temos que mirar a día de hoxe. Polo que sinala que cada vez é máis necesario ter datos e respostas para saber o que está a pasar e actuar para recuperar unha especie tan importante como a ameixa babosa na Ría de Arousa. Sei que hai situacións moi variables, o tema da temperatura pode influir, o tema de que a agua está un pouco máis quente, quer decir, pero pois hai outros problemas a maiores que hai que mirar se realmente o tema da contaminación é algo que está aí e non se está mirando, o tema da captura de ouxas tamén é algo que está aí e non se está mirando con un proxecto, pero que non podemos estar esperando un proxecto a 2, 3 anos. Está ben que se faga un proxecto, pero ten que ser máis corto, porque senón a xente non temos tempo para aguantar, non podemos esperar 2 anos sin gañar un peso. Xa que recorda que ir ao mar cada día é o seu modo de vida e queren mantelo.